Imos con información deportiva. O atletismo Barbanza encara un verán cheo de campeonatos. Os deportistas afinan nas competicións de xuño para dar a súa mellor versión nas nacionais de xullo. O atletismo está en pleno apoxeo de probas. Esta fin de semana disputouse a segunda xornada do circuito de Deputación de Pontevedra en Baleidos, onde participaron atletas do atletismo Barbanza en diferentes categorías. O seu adestrador Lardo Moure destaca o traballo e os grandes resultados que están a obter os deportistas nestas citas. Agora as competicións que estamos tendo, quitando os pequeniños que se tuveron os campeonatos galegos, sub-10 e sub-12, que ademais tuven moi bons resultados con varios podios, estas son trofeos que estamos dedicados sobre todo para facer marcas personales de cara aos campeonatos que veñen das categorías superiores. E de momento estamos tendo bons resultados, os rapaces están cumplindo, os atletas de alto nivel están facendo marcas personales ou nos mellores estados da súa vida, e xa che digo, empezando agora, que empezamos este fin de semana no Campeonato Galego Absoluto. Os atletas novos do club están a pisar forte, deixando claro que hai relevo xeracional no atletismo da comarca. Prácticamente todos os anos conseguimos que algún rapaz empece a destacar, que colla, digamos, a dinámica que tiñamos anteriores. Este ano, por exemplo, ahora mismo, que se acabou prácticamente as probas importantes, a máis destacada é Sofía Paz, que volveu a subir ao podio no Campeonato de España, quedou terceira de España a semana pasada na Nucía, en Alicante, nos 100 metros lisos, que subeu ao podio no inverno, bateu 3 veces o récord galego. O sea, digamos que é unha referente no atletismo galego na velocidade e ten 14 anos, é das mellores de absolutas. Pois Eloi Vázquez, que é un chaval que leva ganando títulos en Galicia entre os mellores de España en todas as categorías, pero na categoría sub-20 xa ten marcas seniors, está destacando. Unha noticia moi importante é a volta á competición de Fabián Vidal, que foi segundo de Europa fai 3 anos, pero co tema de estudio estuvo un pouco apartado da competición, non dos adestramentos. Este ano volveu mellor que nunca, está líder galego no 400 e 200 a nivel autonómico. Con opcións de optar a todo a nivel nacional, Lucas Vázquez está tamén a loitar por ir ao Mundial Sub-20. Digamos que temos outra vez un grupiño de élite que ven pisando forte desde abaixo e posiblemente nas próximas competicións a nivel nacional vamos a ter bons resultados. Agora mesmo a velocidade é o protagonista debido ás diferentes circunstancias e lesións que golpean as e os atletas especializados en lanzamento de xavelina. Ou por lesión, como no caso de Lidia Parada, que estamos volvendo, xa temos alta médica desde fai 2 semanas, e ao mellor compite algo esta tempada, pero sin prisa. A baixa de Lara Iglesias, que se tuvo que operar a semana pasada, por unha deficiencia genética que tiña, esa perdemos a temporada tanto o Campeonato de España como o Campeonato do Mundo que tiñamos en Eugene, en Estados Unidos, en agosto. Enzo López, que é outro dos referentes, por tema de estudios esta tempada posiblemente non poda competir, é dicir, non é que este mellores velocistas, sino que os lanzamentos por unha cousa ou por outra, pois non podemos estar conseguindo os resultados que merecemos. A pesar destas circunstancias, os obxectivos do club e dos atletas están claros para este verán. Sobre todo para o mes de xullo son os campeonatos de España. Temos o campeonato de España sub-18 en Castellón, o sub-20 en Albacete, o sub-23 en Cáceres e o absoluto en Málaga. É dicir, todos os 4 fines de semana de julio temos ocupados con os campeonatos, temos clasificados para todos os campeonatos atletas e tanto no sub-18, no sub-20 e no sub-23 con opcións a podiums, é dicir, que outro ano máis os atletas están en gran forma e podendo luchar con mellores do país. Os deportistas do atletismo Barbanza afrontan o verán con gañas de superarse a si mesmos e de obter as clasificacións para os nacionais.